E hoxe, 17 de xaneiro, é Santo Antón, o patrón deles, dos animaliños. Claro, os verdadeiros protagonistas desta festa non podería ser de outro xeito, son eles. Aí o estades vendo, ben contentos, por exemplo, en Verín, onde ademais é día festivo e acaba sendo esta do Santo Antón unha romaría multitudinaria, que envexa, porque ademais xa vedes que desfrutaron dunha xornada solleira e moi especial na que tivo lugar pois a tradicional bendición destas mascotas que cada fregués achega ata a capela do Santo. Pero non é o único, porque unha vez rematado este acto tamén hai lugar para a papatoria, as risas e os bons momentos, e senón, mirade. Há moitos anos aquí levábase a tradición de ter un cerdo vivo, andaba por as calles do pueblo, e onde paraba tiñas que lhe dar de comer. E antigamente tamén se subastaba a carne. E cantos anos se leva celebrando San Antón logo? Toda a vida. Isto dice que o santo este que era portugués, e que pois aquí fixera aquí esta capilla. E agora vimos traer os cadeliños que igual son os que máis habitan nas casas. Este dice que é o santo dos animales. E hai que ter o cadeliño, senón... O ano pasado estuvo moi maliño, entonces ofrecémoslo a San Antón, entonces había que cumprir a promesa. Este ano está de maravilla, de momento está de maravilla. Gracias ao que fora, pero bueno, ele está. O importante é que está ben. Vemos aquí a Pluto, pobriño, está un pouquiño asustado, pero hoxe por cousa boa, non? Sí, señor, hoxe por un día bonito, moi emotivo para a nosa zona. Pasamos un día todos con amigos, con familia, genial. Teño moitos anos, pero que a miña perra en concreto, que ten casi 14, la de vivir 12 anos, ou así que se leva bendecida. Vou vir por aquí bendecir a mesa, xa que se bendicen hoxe os animais. Pódenla bendicir cando queiras, De momento hai que facer o lume. Despois teremos que facer o que é o resto. A ver, ensina aí. É unha tradición que temos sempre. Solo vir os últimos 2 ou 3 anos, sempre, cos amigos, ca pandilla. Bautizamos o cadeliño. É moi pelotas, arrimas a xente para que lle fagan caricias e se hai un chuchín da mellor. Nos o que vimos realmente é comer. O chorizo de toda a vida lleva a carne, a cabrola de pan, viño e festa a fardar. O preludio do entroido, que sabrás que se salen os cigarros por primeira vez. É unha festa que ao final solo é un día, é de día, é comer. Tú sabes que cando a xente come, xa é festa. Sempre hai que disfrutar de todo nesta vida, de cada instante, cada momento. Hemos visto que estades aquí co lume acceso, a costela ao lume. Desde madrugada, 7 da mañá. Madrugou a costela ou madrugache tú? El madrugou para coller o sitio. Estamos co estômago un vacío porque hai que enchelo. Despois de comer e beber ben, é cando te pos contento, pois habrá máis colores na cara. Perdona, se querendes un poquinho de caldo tamén hai. O cámara sempre é o que menos se ve na pantalla, non? El é o primeiro que ten que probar isto. Apaga todo, Adras, apaga.